Bueno, pues boa tarde, donas e cabaleiros. Bueno, xa que estamos tamén entrando en directo a través da televisión, podemos brindarnos un forte aplauso, ¿verdad que sí? Pois ese aplauso, feliz ano novo a todos. Temos que desexarnos un feliz ano novo, afortunadamente aquí estamos e celebrando o tradicional concerto de Reis da Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense. Como antes decíamos, non é, verdad, hermana Noelia, non é un concerto o uso, pero tampouco o desuso. Estamos aquí cumprindo coa tradición que non é pouco, afortunadamente. Gracias sempre ao Aveiro da Deputación Provincial de Ourense, gracias a Marca Ourensanía e, por suposto, gracias á Delegación Episcopal para a Vida Consagrada do Obispado de Ourense. Bueno, tenemos tamén de fondo como marco visual esa importante actuación que a Real Banda de Gaitas fixo no ano 96 para o Papa Boitila. Precisamente conmemoramos e celebramos con este tradicional concerto de Reis ese centenario do seu nacemento, de San Juan Pablo II. Así que, bueno, celebrando, célebres en todo momento neste 7 de Xaneiro, con un poquinho de retraso, Reis Magos, pero aquí estamos con este agasallo excepcional que non é ni máis ni menos, donas e cabaleiros, que a cultura. Un agasallo de cultura, a cultura necesaria para todos, vivida e vista así, pois con todo o protocolo da pandemia COVID, coa distancia oportuna, coa disciplina oportuna, e a cultura se pode celebrar si todos cumplimos dun xeito responsable. Bueno, para abrir xa este apartado de mensaxe antes do programa musical meramente concebido, temos aquí a hermana Noelia, tamén nos acompaña, a hermana Gabina, religiosas da Casa de Exercicios de la Divina Providencia, e nos van a brindar esta mensaxe de reflexión. Ese aplauso, gracias. Muy buenas tardes con todos. Un año más, la Delegación Episcopal para la Vida Consagrada de la Diócesis de Ourense quiere transmitirles un mensaje de paz y felicidad con ocasión del tradicional concierto de Reyes de la Real Banda de Gaitas de la Diputación de Ourense. El niño Dios ha nacido en Belén, al que los Reyes Magos fueron a adorar. Es para nosotros salvación, salud y vida. Si de verdad queremos tener vida en nosotros, debemos adorar a Dios, es decir, ofrecerle el oro de nuestra existencia, el incienso de nuestra oración y alabanza, y la mirra de nuestro afecto más profundo. El Papa San Juan Pablo II, de quien estamos celebrando el centenario de su nacimiento, era capaz de transmitir a todos esperanza e ilusión, porque hizo de su vida una entrega generosa a Dios y a los demás. Que la alegría que nos transmiten cada año los jóvenes de la Real Banda de Gaitas a través de su música nos ayude a todos a ser más generosos, haciendo el bien y buscando siempre el bien de los demás. Muchas gracias. Gracias, hermana Noelia. Bueno, pues se podes acomodar en nos, aparte de esa excepcional benvida para todos os presentes, que, bueno, si non o lembrei antes, lembrar que hai un aforo limitado, totalmente controlado e disciplinado, e con algo de calorciño, con algo de calorciño tamén entre todos, aí que nos estamos tamén dando, para 200 persoas e o resto das persoas que nos van seguindo en directo, pues eso, moi boa tarde a todos, un placer que se conecten a nos, porque temos minutos por diante extraordinarios, así que vaya por diante xa ese saúdo de tambores, Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense.
Bien, pues a continuación de este saúdo de tambores que en otras ocasiones estarían, sobre todo teniendo en cuenta esta data do ano, estaríamos pues ubicados en un dos templos de nuestra provincia que como adoita Real Banda de Gaitas, cuando llega o Nadal o cuando llegan os reis precisamente brindar os seus concertos pues al resto de la provincia, pero dentro de diferentes enclaves, por supuesto templos, lugares religiosos, donde ahí precisamente nos animan mucho más a vivir con una introspección a música. Ya se van uniendo, achegando os compañeros e integrantes da Real Banda de Gaitas acompañadas nesta ocasión que hai que resaltar tamén a extraordinaria colaboración da ilustre violinista Tatiana Costomarova, habitual tamén nestes nosos concertos, aínda que votaremos de menos moito, pero o importante é o que gañamos hoxe, temos moito que gañar. Entraremos con ese gaiteiriño da Edrada, que é unha estrea no día de hoxe da égloga operística Pastora da Serra Sola, fragmento musical que, segundo ademais comentaba o director da Real Banda, Xosé Luis Foxo, pois é dunha ópera cantada e escenificada que en condicións reais, porque hoxe non é unha condición real extraordinaria, pero non real, duraría en este día pois unhas dúas horas, pero pois vámonos ir reservando cara ao verán cecais ou caro vindeiro ano para vela ou completo nese longo tempo. Bueno, pois veremos aí ese gaiteiriño de Vilariño de Conso que foi a Belén, a tocar un Neno Xesús, en fin, todos están listos e o equipo en acompañada. Nunca estuve tan cerca dela, Para mí é un privilegio estar así tan o caro, con distancia, con prudencia, con moita responsabilidade, con moita boa vibra. Forte aplauso, Real Banda de Gaitas, da Deputación de Ourense.
Bueno, moitas gracias. Ahora sí chega o momento de escoitar o director da Real Banda de Gaitas, da Deputación de Ourense, o mestre Xosé Lois Foxo, porque precisamente nos imos adentrar nunha peza moi simbólica, algo que me imagino que nos vai chegar a todos moi profundamente, cunha mensaxe extraordinaria, pero sí hai que verbalizala tamén. Trátase do Cantar da Primavera homenaxe ás vítimas da peste pola COVID-19, composta por Xosé Lois Foxo, así que ninguén que o mestre, ninguén mellor que o mestre, para dar esas oportunas explicacións e introdución a esta peza musical. Ese aplauso para mestre, gracias. Bueno, teño que decir moitas gracias pola presencia de Inda, que estamos en circunstancias difíciles. Agradecemos o calor que nos presta, que nos prestades aquí hoxe frente á Escola de Gaitas, e eu presumo que é a Escola de Gaitas máis bonita e igual máis importante do mundo, porque temos que decir que aquí ven xente de outras partes do mundo a aprender os segredos da gaita. Entonces é un bon escenario. Quero dicir que, Monse, moitas gracias polo teu coñecemento da nosa historia da Escola de Gaitas. O Cantar da Primavera é un cantar de cariño que eu lle fixen a xente que nos toca, a todos nos toca esta pandemia, esta peste, como dicían antiguamente. Entón é un cántico que fixen no mes de marzo, compuxen a letra e a música. Está inspirado nesas cantigas bellas como son as rondas, os alalás. Entonces fixamos unha letra e unha música, imoslela ofrecer hoxe a través do streaming desde o campus universitario de Ourense, con cariño para toda a xente que estamos sufrindo esta situación. Moitas gracias.
Bueno, pues moitísimas gracias, gracias a Xosé Luis Fosso, a Real Bande, por suposto, sempre a ese deseso de mandar ese extraordinario mensaxe, e por suposto a Garimoso, quente, quente, moi quente, mensaxe de unidade para os familiares e para todas aquelas persoas que viviron moi de cerca, pois esta triste pandemia que aínda nos sigue asolando e desolando, pero que, como ben decimos e recordamos sempre no día tras día, primeiro de un en un e logo de grupo en grupo poderemos sair adiante entre todos. É unha cuestión de osadía. Ahora sí que temos que ser osados. E seguimos sendo osados aquí, contra o frío, como nos gusta. Pois aí estamos. Gaitoterapia, eu me vou a quedar con ese, bueno, ese é un concepto que precisamente nestes días, cando se presentaba este tradicional concepto de Reis, o vicepresidente da Diputación, don Rosendo Luis Fernández, que nos acompaña aquí e que prácticamente nos acompaña ou acompaña prácticamente todas as actuacións da Real Banda, decía do gaitoterapia, precisamente falando, pois iso, non só dos pacientes de COVID, sino tamén dos pacientes afectados por alguna, valga redundancia, afección pulmonar, pois aí ven a gaitoterapia, ese esforzo pulmonar que un realiza cando está precisamente facendo ese impulso. Aquí sí que nos quedamos tamén con esa recomendación médica, que é fundamental. Aquí hai que aproveitar a coyuntura de todo e máxime cando justamente pois falamos agora e nos detivemos con esta palabra, triste palabra de pandemia. Bueno, xa queda todo prácticamente focalizado musicalmente en cuanto a sonido e imos a escoitar a Pastora da Serra Sola, Paso Dobre. Ese aplauso para eles, gracias. Bueno, a nosa Real Banda de Gaitas viaxa polo mundo, e vaya que sí que viaxa polo mundo. O principio lembrábamos precisamente pues ese concerto que nos trae hoxe ao centenario do nacemento do Papa de San Juan Pablo II, do Papa Boitila, e ali pues eso, viaxaron no ano 96, pero foron tamén moitas citas as que mantiveron viaxando polo mundo. Tamén pues van recollendo pues o ben facer musical, van captando, van remodelando, van adaptando. Por que o que fai o seu mestre remodelar? Polo de pronto, non temos nada máis que remodelar, así que imos a iniciar a seguinte peza que nos vai agora a continuación, que é a Serra Escura, a Jota. Imos agora con esta Jota e ese aplauso para todos vostedes. Moitas gracias.
Bueno, pues van facendo intercambio mentras se van incorporando diferentes músicos, se van acoplando todo necesario para a seguinte interpretación, que será ni máis ni menos que a rumba da Pastora. Eu sempre aproveito un poquinho, se o tempo mo permite, vou ter que virarme así un pouco para ver como anda todo o movimento. Aproveito a coyuntura sempre pois, para falar e para destacar datos importantes. Entre todos eles está tamén Marco Foxo. Bueno, pois Marco Foxo, si alguna dos presentes non o sabe, eu son quen de lembrarlo, ademais tamén, pois eso, porque os medios de comunicación nos fixemos eco e as redes sociais se fixeron moito eco de que foi escollido pola cantante gaiteira Archie G para gravar unha versión dun dos temas máis coñecidos de Leonard Cohen, Aleluia. Eu creo que xa se fixe un vídeo viral xa que percorreu e que puidemos disfrutar desa interpretación conxuntamente ela en Terras Indias e ela aquí gravando por a nosa cidade de Ourense, que foi preciosísimo. De non ser así, bueno, pois poden entrar e visualizalo porque é tremendamente maravilloso. Ademais, el tamén hai que recordar que ten, pois bueno, en Spotify, e ademais o de Spotify, que todo o mundo vai aí a música a ver que números musicais andan en primeira línea, pois tamén aparece aí precisamente Marco Foxo cos seus romances, Novos e Velos, que é unha música que transmite moitísima paz e moitísimo sosiego nun mundo pois totalmente repleto de ruídos. Son bellos romances cantados o carón das lareiras. Hai esas lareiras cantas historias nos traían neste inverno. Ainda non estamos aquí con Filomena, ¿eh? A borrasca ainda non nos chegou aquí, pero agardemos que non nos deixe así conseladiños, moi conseladiños nesta fin de semana. Bueno, Carlos indica que todo está preparado e nos tamén, pois, lóxicamente, recibindo e recordando novamente esa rumba da Pastora. Forte aplauso, gracias. Bueno, pois un placer, sempre é un placer cada unha das interpretacións, é sempre un placer pois sentir o cariño, a calor de todos vostedes e sobre todo esa expectación que sempre nos xenera, porque eu sempre digo, mirar e escoitar a Real Banda de Gaitas, xa podemos escoitala tropecentas mil veces no ano, cousa que tristemente este ano non aconteceu, pero sempre estaremos encantados de estar participando pois eso, de cada un dos movimentos hasta incluso de toda esa colocación que les necesitan totalmente disciplinada.
Falando de colocación disciplinada, claro, cuando comenzou este concerto todos votamos eso de menos de cando entran nun templo, cando van a un foro limitado, cando entran en procesión todos eles, ese impacto que nos fai levantar o público, que nos fai aplaudir, pero bueno, non pode ser. Nesta ocasión, verdad, Gerai? Non pode ser, a Gerai o escoitaremos despois aí o piano, con esa muñeira Papa Boitila que nos acompaña, de aí dos gozos, aí están, ese ano xubilar, que estamos no ano xubilar, e aí vamos, ano xubilar 21-22, si estamos ricos, somos ricos de cultura, só nos queda simplemente responsabilizarnos para poder disfrutar dela. Así que, bueno, é cuestión de todos. Non nos cansaremos, os medios de comunicación, os que nos gobernan, quenes nos intentan dirixirnos do mellor xeito posible, non nos cansaremos de pedir esa responsabilidade. Bueno, pois agora temos o grupo de zanfonas que se van ubicando, e entre o grupo de zanfonas da Escola Provincial de Gaitas, con Manolo Garrido o fronte dende hai anos, dende hai anos. Ademais, eu cada vez que veixo a Manolo Garrido sempre me lembro tamén dese certame celtibérico, que bueno, que este ano hubo que deixalo tamén así un poquinho aí no aire, pero voltaremos e con máis forza, e entón a mí é que sempre me encanta todo que sexa música celta e todo que sea, pues, efectivamente vencellado aquí o noso sería, a nosa esencia, non podemos pedir máis. Colocados a ese grupo de zanfonas da Escola Provincial de Gaitas con A Zonor en Regis Sumi An Santa María Estrela do Día. Así que ese forte aplauso para todos eles, gracias.
No, pues ata unha nova ocasión que lle teremos que decir o Grupo de Zanfonas da Escola Provincial de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense. Por gusto e por satisfacción estaríamos, o que lle decía ao principio, que isto sería unha estrea de dúas horas, pero que temos que ir así os pouquiños e os pouquiños. Estamos enfilando, perfilando o que é o remate deste concerto tradicional, concerto de Reis da Real Banda de Gaitas da Deputación Provincial de Ourense. Perfilando, porque aínda nos quedan agora as cantareiras que se van xa ubicando e as cantareiras da Real Banda que nos van ofrecer bazar. E eu me quedei tamén así un pouco tal, claro, non dixeron bazar, pois a verdad que solo se me foi casi a cabeza a cualquier cousa, menos que a precisamente bazar, que ten unha composición de cantar de Jota e de Muñeira. Así que, bueno, estaban collendo a súa percusión. Da gusto escoitar as cantareiras, porque tamén en anteriores concertos eu sempre me remonto á historia da Real Banda de Gaitas, porque claro, son moitos os concertos ofrecidos e tamén son moitos os memoriais ofrecidos e brindados ás distintas cantareiras e gaiteiros da nosa provincia e de toda Galicia. Porque ben é certo é que cada vez que hai un concerto de Nadal ou un concerto de Reis, sempre é en memoria de alguna, valga a redundancia, memoria viva. E afortunadamente, en algunhas ocasións, poden acudir a ese concerto, poden recibir ese agasallo da Real Banda, poden incluso recibir esas medallas de ouro. En fin, son moitas, moitas as cousas e a música que hoxe poderíamos vivir, pero temos que ila acotando o momento. Así que, reiterada, fortuna a nosa de seguir vivindo aquí nesta ocasión pois estes cantos que nos van ofrecer. Así que, xa aplausos a cantareiras da Real Banda. Gracias. Pois un placer, gracias ás cantareiras da Real Banda.
E agora sí, bueno, pues estamos entrando, vimos a dirixir agora, vimos a escoitar a égloga Alborada, despois xa pasaremos o que é a Muñeira Boitila, que prácticamente, bueno, pues aí nos iremos despedindo pouquinho a pouco antes de adentrarnos, que no que vai a ser os nosos himnos oficiais, primeiramente o galego, despois o noso ben querido Ourense no Solpor de Manuel de Dios, pero nos quedamos con este momento. Si temos o mellor un anaquiño de tempo, sí, José? Sí. Sí, mentre se preparan os rapaces, vonlles contar un pouco do que é isto. Nesta idea que servidor tuvo durante o primeiro confinamento, pois compuxen unha égloga con letra e música. Estes fragmentos son pequenas mostras deso, entonces é como unha especie de diálogo entre gaitas de fa agudo, fa grave e si bemol. A tradición de tocar con estas gaitas en distintas tonalidades é nova, naceu ca Real Banda de Gaitas e non había ninguna obra pensada para estas distintas tesituras de instrumentos. Por lo tanto, si perciben un pouco esas variacións, pois participan da obra, que ainda é un pouco, bueno, ten un pouco de sabor á terra, eso é o que pretendín, e polo menos, bueno, que sea unha armonía pensada para gaitas. Entón, imos interpretar Égloga Alborada. Gracias. Gracias.
Bueno, pues Gerai, xa tocou Gerai, digo, porque, bueno, aparte de Gerai Fariñas, como ben decíamos, da residencia, bueno, pues rector do Santuario dos Gozos, tamén vai interpretar o piano pues a Muñeira Boitila. Non é a primeira vez que nos acompaña nos concertos, o piano e o órgano tamén algunha ocasión, aí estuvo, e hai unhas tamén unhas palabras directas que queres brindar aos presentes e aos que indirectamente, aínda que directo, nos están escoitando. Gracias, Gerai. Primeiramente, pois, disculpar a presencia do noso señor obispo, que por motivos familiares non pode estar con nós. E despois, pois, agradecer a Real Banda e ao seu director Xosé Lois Foxo que houve sentido este gesto co Papa San Juan Pablo II. Ese vencellamento entre o Papa San Juan Pablo II e a Real Banda ven xa de moi atrás. E como el decía por a propia Real Banda, que é un modelo de escola de convivencia. E hoxe está nolo demostrando unha vez máis. Penso que esas palabras do Papa San Juan Pablo II inda hoxe resoan. E para todos nós é un ejemplo a seguir, non? Eu creo, penso, tuve a idea de traer a reliquia do Papa e o icono, está con nos aquí, dentro do Santuario dos Gozos, onde a custodiamos. Penso que é un gran regalo para vós tamén, é un gran regalo para nós, non? E dende o CEO, o Papa San Juan Pablo II, pois estará velando por a Real e velando por nós, e ojalá pois pronto podamos volver a ter un concerto masivo, non? Concerto bo, con moita xente, e sen ter que ter estas restriccións tan grandes. Moitísimas gracias a todos e que o Señor, a través do Papa San Juan Pablo II, non lo pague dende o CEO. Gracias, pois agora sí, esa Muñeira de Boitila, agosto de 1996, interpretada ao piano, como ben dicíamos, por Gerai Fariñas, e aquí os temos a todos a disfrutar desta gran composición. Gracias. Thank you.
Agora sí, o mestre Foxo, pois obviamente pediría que todo o mundo se erguera con este. E despois, mestre, si, despois destes himnos temos unha breve proxección, temos... Sí, a ver si se pode ver na noite. A ver si é posible con unhas palabras, con unha mensaxe. Perfecto, ven, porque é algo que nos queda aí para que ninguén se desprenda do seu asiento amablemente e despois destes dous himnos escoitemos e vexamos ese resumo, esa breve proxección adicada a todos os presentes e, como ben decía Gerai Fariñas, pois eso, con especial agarimo recordando os tempos pasados. Imos aló. Sí. Bueno, imos terminar entonces poñéndonos en pé os himnos de galego e ourense que vai cantar esta gaiteira e cantora da Real Banda, Cristina Pumar. Thank you.
Muchísimas gracias, muchísimas. Y mejores deseos para todos los jóvenes, todos los gallegos. Hasta otra vez. Adiós. Bueno, pues deste xeito concluímos. Aplauso para todos. Boa noite, donas e cabaleiros, a todos os que estaban detrás da cámara. Moitas gracias. Ata o ano que ven cun novo concerto UCCAIS a finales deste ano cun concerto de Nadal. Quen sabe Deus, Deus dirá. Saúde, respeto, prudencia e nos vemos, donas e cabaleiros. Ata unha nova ocasión. Boa noite.